Ola a todos e todas, benvidos a este novo capítulo de Contra o Crono, o quinto da temporada. Hoxe imos vos resumir o detalle todo o que pasa no Rally de Pontevedra, quinta parada do Campeonato Xunta de Galicia de Rallys. Hoxe facémolo desde Sanxenxo e Portonovo, no corazón das Rías Baixas, epicentro dun rally que nos levou a dous dos lugares con máis atractivo turístico da provincia. Turismo, natureza e lecer mestúranse en dous dos recunchos máis populares da nosa comunidade que miles e miles de viaxeiros elixen cada verán para gozar das súas praias, clima e a súa abundante gastronomía. Dous lugares que acapararon, como non, a atención nunha sexta edición do Rally de Pontevedra que contou cunha numerosa participación. 130 equipos tomaron parte nesta quinta proba que ademais puntuou para varias copas promocionais como son a Pirelli AMFMS e dúas máis que se estreaban no certame, as copas Clio Trophy Galicia e a Dacia Sandero EcoCup. Ambas fixeron a súa posta en escena en Pontevedra cun total de 11 equipos, 7 presentes na Clio e 4 na Dacia. Un acto de presentación que contou coa presenza de Luis López, presidente da Deputación de Pontevedra, institución que tamén segue apostando polo automobilismo, sendo parte activa do proxecto Máis Talento Motor. Esta iniciativa permitiu a Iago Martínez, piloto de Salvaterra de Miño, tomar parte na Sandero EcoCup Galicia tras ser elixido nun proceso de selección celebrado no circuito de Forcarei. É un día histórico porque no Rally de Pontevedra vai a debutar un rapaz que saliu dun proceso de selección que fixemos. Este proceso de selección que nos denominamos máis motor, máis talento, pois é en base á aposta que queremos facer polo mundo do motor e fixemos unha previa inscripción de rapaces e rapazas entre 18 e 24 anos, fixeron unha proba no circuito de velocidade de Forcarei e o mellor, según os criterios técnicos, pois llevamos a brindar a oportunidade poñendo un coche á súa disposición para participar nas probas do campeonato galego. Nós, por encima de todos, o que queremos é promover todo o que é o deporte, neste caso co motor, e logo tamén unha labor de concienciación, toda vez que o coche que poñemos á disposición é movido con GLP, esa componente medioambiental moi importante para nós e para todos. Institucións como a Deputación de Pontevedra e a Federación Galega de Automobilismo seguen apostando por manter esa pirámide que lle permita crecer cunhas bases sólidas a novos pilotos galegos. Para nós é importantísimo ter estas dúas copas porque significa salir de unha copa pequena como temos agora que é o Criterium Recalvi, dese Criterium Recalvi caixa unha escaleira para a Copa Dacia e ao mesmo tempo da Copa Dacia que se poida correr a Clio e despois lanzarse a acción nacional. É un pouquiño que estamos buscando neste regional, desde que estamos nós ao frente da Federación, pois é un pouquiño o obxectivo sacar algún piloto de Galicia. Todos eles, xunto ao resto de equipos inscritos nesta sexta edición do Rally de Pontevedra, enfrontáronse a unha proba con 9 tramos e 125 km cronometrados divididos en dúas etapas. A primeira cunha dobre pasada o tramo urbano de Sanxenxo de pouco máis de 4 km de longitude. A segunda distribuíuse nunha matinal con 4 tramos e dobres pasadas a Cerdedo e Campo Lameiro, mentres que a sección vespertina completábana as especiais de Meaño e Moraña. Víctor Senra, líder sólido do campeonato, partía de novo como rival a bater, nesta ocasión co Skoda Fabia. Por primeira vez esta temporada o líder do certame apostaba por unha unidade Rally 2, o que a priori parecía igualar a loita co resto de rivais polo título. O piloto de Dumbría tomaba parte con David Vázquez á dereita e chegaba a Pontevedra tras subir o podio no pasado Rally de Narón, proba da Copa de España de rallies de asfalto. Senra volveu demostrar que é o piloto con máis ritmo do regional galego, sumando 8 scratch das 9 especiais do rally. A parada matinal e tras a disputa dos 4 primeiros tramos do sábado, Senra e Vázquez situábanse á fronte da xeral, con pouco máis de 3 segundos e medio de vantaxe sobre Alberto Otero e Jordan Vázquez co C3 World Rally Car. O
O de Melide lograba arrebatar o liderado a Senra no cuarto tramo, pero foi algo case testemunhal. Porque a pesar da diferenza de prestacións entre o Skoda e o Citroën, o ritmo do líder do campeonato foi sempre superior. Dani Verdomás e Brais Mirón deron continuidade ao bo rendemento dos últimos rallies, asentándose na terceira praza, iso sí, a medio minuto dos líderes. De 9 fondo, 150, de 9, atención, 15 frenos por dentro y 3 sin fino. 200 hasta la compresión fondo. 130 barras atrás. Atención, 90, fino y 3 sin. Os 4 primeiros tramos do rally resultaron demoledores para as aspiracións de vitoria de Alberto Meira e Avelino Martínez. Ambos arrincaran o rally con mellores sensacións e ritmo que no Amariña Lucense, pero unha picada no cuarto tramo apartounos da pelesa pola vitoria. Ambos cedían 1 minuto e 38 segundos que os relegou á sexta posición da xeral provisional. Ata ese momento de Gondomar mantiña unha bonita loita con Verdomás pola terceira posición da xeral. Cerro mucho, no pedir señales. Salimos tope a 80. Vamos. Con botar izquierda se te corta a fondo. Ras más 30. Y que se te corta a fondo con P40. Ras derecha 7, 20. Ojo izquierda 7, no ceñir. Para derecha 7, 6, más menos. Asa programa. Izquierda 6, se corta a aguantar. 30. Derecha. A sección vespertina, coas dobres pasadas a Moraña e Meaño, apenas variaron o guión deste rally de Pontevedra. Víctor Senra e David Vázquez pegaron o estirón definitivo nas primeiras pasadas por estas especiais para alcanzar unha cómoda renda de algo máis de 18 segundos sobre Otero e Vázquez. Diferencia que se foi ata os 45 segundos ao final do rally, con 2 novos scratch de Senra e unha derrapaxe de Otero que lle fixo perder calquera opción de incomodar o de Dumbría. Senra suma así o seu quinto triunfo consecutivo da temporada e segue lanzado cara ao 8º título de campeón regional. Senra e Vázquez impuséronse ademais dentro do Supercampeonato R5 Pirelli Recalvi en agrupación 1. Dominamos desde o primeiro tramo o rally, así que nada, non cometer errores, facelo o máis rápido que podíamos os treitos e todo salió a perfección, así que nada, felices e agora toca disfrutar. Alberto Otero e Jordán Vázquez ocuparon a segunda posición final deste rally de Pontevedra. Bo resultado pro de Melide, cada vez máis asustado e con máis ritmo o volante do C3. Un rally bon para nós, os treitos de pola mañán pois eran uns treitos favorables para o noso coche, treitos rápidos con bo firme, entonces que nos permite ir un pouquiño máis cómodos sin arriesgar tanto. Entonces por a mañán un pouquiño mellor que ahora pola tarde eran treitos un pouquiño máis sucios, máis rotos, máis complicados, entonces pois pola tarde intentamos ir librando como podíamos o papel en segundos, entonces pois ben. A terceira posición final do rally ocuparon a Dani Verdomás e Brais Mirón co Peugeot 208. O coruñés regresou ao podio tras o mal sabor de boca da Mariña Lucense, onde unha penalización o apartou de estar entre os 3 máis rápidos do rally. Sabíamos que as características do noso coche era un rally que non era positivo para él. Ao final temos, moita menos velocidade de punta que Alberto ou Víctor, e que as condicións dos tramos sabíamos que restaría tempo e non sería complicado, pero intentamos loitalo desde un principio igualmente. Estamos satisfeitos porque a verdade que estivemos moito máis cerca do que pensábamos nun momento, e nada, esperemos seguir nesta liña e ver que pasa no sur do condado. Con este resultado, Verdomás pégalle unha boa dentada á loita polo título no Supercampeonato R5 Pirelli Recalvi, situándose a 23 puntos de Alberto Meira. O Pontevedrés seguiu minimizando danos na parte final do rally para terminar na quinta posición e lograr manter así a súa condición de líder da Copa. Meira quedou a pouco menos de 2 segundos de Jorge Pérez e Miriam Vera, cuartos clasificados co Hyundai R5.
Estes últimos cederon case 35 segundos no último tramo respecto de Meira. Un erro que desencadenou nunha derrapaxe que a piques estivo de custarlles unha cuarta posición na que estiveran rodando durante prácticamente todo o día. Resultados que nos deixa a clasificación do Campeonato Xunta de Galicia de Rallys do seguinte xeito. Líder destacado Víctor Senra con 200 puntos. Na segunda posición Alberto Meira con 150 puntos. Terceiro é Dani Verdomás con 126 puntos. E no cuarto posto Jorge Pérez con 106 puntos. Quinto posto para Alberto Otero. E a partir de aí a loita está moi reñida. 52 puntos para Alberto Nimo, os mesmos que Iago Camaño, e na oitava praza Antonio Fernández. Antes de seguir co repaso do resultado nas diferentes copas promocionais deste Rally de Pontevedra, imos realizar unha proba de coñecemento un tanto diferente aos 4 equipos bolseiros da Federación Galega de Automobilismo que tomaron parte en 3 desas copas. Tres. É unha pregunta difícil, creo que debemos levar uns 10. Pero diría que entre sobre uns 15. Sí, bueno, estamos en torno aos 15 ou 16, que hoxe se nos acaba de sumar un novo patrocinador. 3. Creo que debería de ser o primeiro tramo, creo que son sobre 15 km. 15. 15,6. Pois exactamente non o sei, son 15 km e pico, que é o tramo do CR do Cotobade. Sí, creo que está en torno aos 15 e medio aproximadamente. 15. Por un minuto tarde son 10 segundos, por un minuto adiantado, un minuto. Cada minuto de retraso penalizas 10 segundos e cada minuto de adianto, un minuto. Moitos minutos. 10 segundos. Son 10 segundos. 10 segundos. 10 segundos. 83. 83. 48. 48. Ou 49. 49. O número 20. Saímos co dorsal 20. Ni idea. Ni idea. É novo. 36, 37. 36-37 LSP. 38, 76 MMX ou algo así. Seguro non estou. O número da matrícula non o sei, só sei que é MMX. 755 MRH. Non sei nin a do meu, esta menos. 97. 99. Arriesgaríame a decir que eran 97. Este rally está en torno aos 100, non exactos, pero aproximados. 453. 452. 90? 96. Se non me equivoco, o campeonato galego este ano tiña 11 rallies. Creo que 11 rallies e non puntúan todos en copas, están repartidos. 11. 11. 5. 9. Son 11. Non sei. Paisa cancela. Marcos San Román. O apelido creo que era Castro, pero o nome non me acordo ahora mismo, saen cun Evo 10. O nome pásame igual, non o sei, pero sei que sale con un Evo 10. Diego Félix. E Raquel Rodríguez. Creo que son 132. 100. 115. Aí a mí sí que me pillache. Sei que pasaban dos 100, creo, pero non sei cantos eran exactamente.
Espero non equivocarme, pero creo que son 127. 100 e algo. 136. Seguro que poremos a proba a algún equipo máis daqui a final da temporada. Imos agora así co resumo desas copas promocionais. Comezamos pola Pirelli Driver Autia Top 10B. A principal ausencia en Pontevedra foi a do líder Toño Fernández. Valcárcel que optou por non tomar parte nesta quinta proba do certame. Así a remuda na loita pola vitoria tomaron a José Lamela e Unai Conde co Toyota Yaris e Adrián Campaña Manuel Raído co BMW M3. Ata o sexto tramo, Lamela foi quen levou o mando da clasificación marcando 5 scratches consecutivos. Pero no sexto sufriu unha picada, deixou máis de minuto e medio e caeu á terceira posición. Iso aproveitaron o Adrián Campaña Manuel Raído que tomaron o mando e aseguraron o primeiro triunfo da temporada para eles con case 1 minuto e 10 segundos sobre Lamela e Conde que lograron recuperar unha posición nas 3 últimas especiais. O podio completarono Abel Pampillón e José Laje co Evo 10. Para nós é importante, un gran resultado, conseguir a vitoria, era o obxectivo máximo, era hoxe vir a gañar. Fixemos un rally con cabeza, nós non pinchamos en ningún lado, os nosos compañeiros sufriron moitos pinchazos, nós non cortamos, redondeábamos as curvas, entonces penalizábamos un pouco en tempo, pero mira, ao final valeu-nos a pena e estamos primeiros. José Lamela e Unai Conde mostráronse moi competitivos co Yaris, unidade que tamén luciu en Pontevedra o triatleta Iván Raña. 7 anos despois da súa última participación no Rally de Ourense, o de Ordes, subiuse por primeira vez o Toyota co que competirá desde o Rally de Lisboa na Copa Toyota Gazoo Iberian Cup. É un novo reto pro campeón do mundo e dobre campeón europeo de triatlón que en Pontevedra logrou o obxectivo de terminar e rodar kilómetros co Yaris. No 2006 salín de coche cero no Rally de Botafumeiro. Eles, Antón e Manuel, os meus irmãos xa corrían desde o ano 2001. Eu iba con eles a adestrar, pero non competía porque, bueno, era como pouco compatible, incluso para a federación, pois, nese momento non lle gustaba moito, non, que un atleta alto nivel estivera correndo en rallies, pero pouco a pouco fume introducindo hasta que xa se normalizou, eso, desde o 2006 empecé a correr, houve temporadas que fixen 6 rallies ou 7, outras se facía solo un, pero sempre en contacto co mundillo, indo ao circuito, a Pastoriza, a PTC sempre algo a derrapar e tal. Bueno, tamén probei na Copa Clio, corri en Andorra, algún rally de terra, Lanzarote, bueno, intentar sempre, cando tiña tempo, estar en contacto, pero nunca fixen tan, bueno, tan meténdome de cheo como ahora co Toyota Yaris, non? Que vamos a facer xa un calendario de carreiras moi guapo, non? Neste momento que me atopo, decidín os rallies un pouco máis en serio, deixar esos eventos aos que solía ir de trialón ou carreras de ciclismo, deixalos un poquinho aparte e dedicarlle máis tempo ao rally, que é algo que que dende pequeno me apaixona, non? É unha paixón de verdade, vamos, o que teño por isto. Seguimos co repaso das diferentes copas de promoción, facémolo agora coa Pirelli Driver Autia Top 10C. Raúl Martínez e Bruno Pérez foron moi superiores ao longo do día co Citroën C2. Sumaron 7 scratch e avantasaron 1 minuto e medio a Guillermo Martínez e Ignacio Sayans co Festa R2. A terceira posición final foi para Álvaro Castro Laíño e Isidro Rey co Clio Rally 5. Pablo Sánchez e Rubén Tourón, líderes ata este Rally de Pontevedra, non tiveron o ritmo de outras probas e só puideron terminar na 8ª posición da xeral. Ademais do triunfo na Top 10C, Martínez e Pérez impuséronse na agrupación 3. Aquí salimos o viernes a atacar xa, que era o tramo dali da casa onde vivimos, e pois nada, ganamos e pois salimos o sábado xa apretando no primeiro, pensando xa nos rivales en Rivas en principio, atacar xa nos primeiros, depois tuvo o golpe Rivas e xa fomos xa completando tramos aí arriba e nada, hasta aquí acabar. Na Pirelli AMF MS,
O Rally de Pontevedra deparounos como na Mariña lucense un final inesperado. O guión foi similar porque Álvaro Pérez e Manuel Estevez tiñan prácticamente na man o terceiro triunfo da temporada. Pero como sucedera na Mariña, unha nova avaría no Citroën no último tramo botou por terra un rally moi sólido desta dupla que liderou e marcou todos os scratch ata esa novena especial na que o coche dixo basta. Novo tropezo, esta vez o equipo que aproveitou a circunstancia foi o formado por Sergio Otero e Noel Claro, que sumaron o primeiro triunfo da temporada. Ambos avantasaron en case un minuto a Jacobo Segade e Andrea Fidalgo, que tampouco tiveron un día cómodo en Pontevedra, sufrindo unha sangría de segundos en cada unha das especiais. O podio final nesta Pirelli AM-FMS ocuparon o Francisco Pazos e Adrián Álvarez cun Citroën Saxo. Unha victoria en extremis, ca que non contábamos, a verdad. É unha pena o abandono de Abeijón, que é o vencedor moral, cando menos. Tamén unha pena o abandono de Conde, porque non la xogábamos no último tramo e por desgracia tamén tuvo que abandonar antes de salir, co cual, bueno, contento, porque unha victoria sempre é unha victoria, económicamente sempre axuda, pero, bueno, a veces non ganan os máis rápidos, como neste caso. Na Clio Trophy Galicia, primeira proba da temporada desta Copa, monomarca, deixounos o triunfo de Álvaro Castro Laíño e Isidro Rei, equipo bolseiro ademais da Federación Galega de Automobilismo, tras o seu triunfo ano pasado na bolsa PSP 23 do volante da Federación. Castro Laíño foi o máis rápido en 8 dos 9 tramos do rally e cun ritmo moi sólido avantasou nun minuto e 41 segundos a Iván e David Vázquez, mentres que os subcampións de 2023, Joaquín e Borja Rasilla, completaron a zona de podio tras a descualificación de Marcos San Román e Daniel Rodríguez, que terminaran nesa terceira posición. Os comisarios deportivos detectaron irregularidades no Clio nas verificacións finais e quedaron, por tanto, excluídos da clasificación final. Diego Félix e Raquel Rodríguez, vencedores en 2023 desta Clio Trophy Galicia, tiveron moitísimos problemas ao longo do rally e quedaron na quinta posición final da xeral. Después de ras de 9, cien por izquierda, cruce rápido de 5, 100 y 6, 80, frenos de 1 aquí, 40 y 7, ya sobre ras de 8, 100. Moi contentos, salimos a mañán igual un pouquiño cautos, esperando tamén ver o ritmo dos rivales. Despois, a medida que foi transcorrindo o día, fomos de menos a máis, apretando, creo que sendo inteligentes, correndo donde tiñamos que correr. É verdad que, bueno, tuvemos que sudar a camiseta para poder esta victoria, que sabe a ouro. Outra das copas que tamén se puso en marcha en Pontevedra foi a Sandero EcoCup Galicia. Nela primeira vitoria do curso levaron a Santi País e Sergio Cancela. A case 2 minutos e medio finalizaron Iago Martínez e Eloi Lorenzo, dupla que entra nesta copa grazas ao proxecto Máis Talento Motor do que falamos ao comezo do programa. Adrián Blach e Iván Carmona ocuparon o terceiro posto final nesta Sandero EcoCup Galicia. Diego e Francisco García, pilotos bolseiros da Federación, finalizaron no cuarto posto. Bueno, pois moi contentos, a Copa foi, o sea, o inicio da Copa foi moi apresurado, nos tivemos a decisión fai 2 meses, foi un reto personal meu, e conseguimos ter o coche preparado mesmo xoves pola noite, e logo, bueno, o desenrolo do rally eu creo que estou eu mesmo sorprendido, non? de como desenvolvéndome. Teño que agradecer a Sergio o seu traballo, porque a verdad que confiei moito nas notas. Fomos pouco a pouco abrindo huecos, sobre todo nos primeiros tramos, e logo o resto pues, foi un pouco controlar, pero bueno, como tamén puntúa cada clase da Copa, pues, é importante pues, sumar, non? Seguimos o repaso polos vencedores nas diferentes agrupacións. Na dúas, vitoria para Guillermo Martínez e Ignacio Sayáns co Ford Fiesta R2.
os dous avantasaron en 3 minutos e medio a Adrián Vázquez e Melisa Lorenzo, que se estrearon esta temporada no regional galego co Hyundai i20 co que compiten na Copa Hyundai bolseiros da Federación Galega. Na agrupación 5, Adrián Souto e Marcelino Fariña lograron o triunfo nun rally con moitos cambios na cabeza. Ata 3 líderes distintos houbo durante os 9 tramos do rally. José Luis Estevez e Elsa María Pereira impuséronse na agrupación 6, mentres que na 7, dominio abafador de Juan Manuel Freiría e Adrián Salgueiro co BMW E30. Os dous foron tamén os triunfadores na categoría de históricos. A quinta proba do Campeonato Xunta de Galicia de Rallys deixou unos grandes momentos como estes, nun rally de Pontevedra marcado pola dureza que afectou as mecánicas e que provocou 43 abandonos. Unha proba que nos deixou imaxes tan espectaculares como estas. Mais alá do ocorrido no Rally de Pontevedra, a actualidade do mundo do motor na nosa comunidade deixou unos máis noticias que repasamos a continuación. Rubén Gandoi impúsose no slalom Vila das Pontes, o único da temporada que se disputa nun circuito permanente. Esta segunda proba do certame contou ademais con 64 equipos inscritos. Co Peugeot 206, Gandoi sumou a súa segunda vitoria consecutiva da temporada tras marcar un crono de 1:40, case 4 segundos máis rápido que Manuel Trevín co BMW. Terceiro na xeral absoluta finalizou Aitor Fornos, que chegaba a esta proba tras gañar o desafío Cumbo no Rally Sprint de Silleda. En debutantes, Adrián Insua foi o máis rápido por diante de Francisco Penabat e Gabriel Díaz. No trofeo feminino, Marta Loureiro alzouse coa vitoria, sendo case 12 segundos máis rápida que Irene Barcia. O podio completouno Silvia Rodríguez. A segunda proba do Campeonato Xunta de Galicia de Montaña repetiu o mesmo guión que vimos en Taboada. Jacobo Senín volveuse lo máis rápido en todas as mangas oficiais e pulverizou a marca da proba na subida a Vilar de Barrio. Senín foi o único capaz de rodar por baixo dos 2 minutos nas 4 mangas oficiais da carreira e estableceu a nova marca na última subida do domingo. A case 20 segundos quedou na xeral final Alexis Vieites co Celtic de Code, mentres que o podio completou uno Jesús Pombo co Tatús. En carrozados, Jorge Pérez Alonso sumou a súa primeira vitoria da temporada co Porsche 991, situándose ademais como novo líder da categoría. Non foi fácil a vitoria para Pérez porque Javier Carballo, un Porsche GT3, mantívose a menos dun segundo en cada unha das mangas da carreira. Ao final, só 1 segundo e 3 décimas o separaron na xeral final da categoría de carrozados. O podio completou no Manuel Senra co Peugeot 308 TCR. Pisco Ventín impúsose entre Óscar Cros superando a Abraham Vázquez e Beni Porto. Mateo García, piloto bolseiro da Federación, acabou cuarto na clase 9, a reservada por Óscar Cros. E por último en regularidade, triunfo para Breogán Abalde e Anxo Monteagudo. A próxima proba do Campeonato Xunta de Galicia de Montaña fai parada esta fin de semana na subida a Escusa. Primeira vitoria da temporada para Javier Martínez Carracedo e José Antonio Vázquez no Campeonato Xunta de Galicia de Rally Sprint GT2i. O piloto da estrada impúsose en Silleda co Renault 5 GT Turbo, tras ser o máis rápido nas 4 especiais da proba e levar a vitoria tamén dentro do trofeo Eagle de 2 rodas motrices. Carracedo soubo xestionar o ritmo nuns tramos moi esvaradíos e avantasou ao final do día o EVOD de Antonio Fernández Valcárcel e Alberto González en 12 segundos. Con este resultado, estes últimos sitúanse como novos líderes do campeonato con 8 puntos de vantaxe sobre José Manuel Pazos e David Calvo, que terminaron na terceira posición neste Rally Sprint de Silleda co Ford Fiesta R2. Bueno, pois a verdade que moi contento e esta vitoria vai dedicada ao pai de Marcos Fernández, que é o meu copiloto que falleceu o outro día, e a verdade que vai por el porque era un aficionado aos rallies, sempre estaba aí véndanos e bueno, pois vai dedicada a el. Costou moito ganar porque a xente está correndo moito e o Ventura vai como un tiro, como Mitsubishi e bueno, tuvemos que voar, a verdade que tuvemos moitísimos sustos de ir fora do límite
despois no tramo anterior penalizarnos por salir 600 milésimas antes na salida. Agora neste tramo pois tuvemos que voar porque eu sabía que Ventura que iba a tirarse moito e bueno, ao final gañamos. Moi contento, vai a dedicada a onde estea, moi contento, moi contento. Dentro das diferentes copas promocionais, primeiro triunfo do ano para Aitor Fornos e Adrián Díaz no desafío Cumo. A 8 segundos e 4 décimas quedaron Rubén López e José Ángel Fente, mentres que o podio completaron o Rubén Gandoi e Nicolás Meizoso cun Peugeot 206 a case 17 segundos dos vencedores. Que Silleda sempre é complicado, xa cando é o rally do cocido xa sempre nos choveu e sempre se nos fixo complicado. Este ano nos rally sprint pois, non podía faltar a auga e si, complicado, sempre había algunha trampa e había que andar con moito ollo. O Campeonato Xunta de Galicia de Rally Sprint GT2i fai un alto no camiño ata o próximo 28 de setembro, data na que se disputará o Rally Sprint Valderramirás, terceira e última proba da temporada. FGA nas aulas visitou recentemente o Colexio Falcón Castro de Rei para chegar aos alumnos de primaria á cultura do mundo do motor. Nesta ocasión, o piloto Antonio Fernández Ventura foi o invitado de luxo nun faladoiro onde os máis pequenos descubriron algunhas das peculiaridades deste deporte. Máis de 600 escolares tomaron parte nesta actividade na que puideron ver de cerca o Mitsubishi Lancer Evo 10 do piloto lucense. De Castro de Rei a Fonsagrada porque FGA nas aulas estivo presente no Colexio de Educación Infantil e Primaria Plurilingüe Santa María da Fonsagrada. Nesta ocasión, Beni e Marcos Martínez acompañaron a 45 alumnos que puideron coñecer de primeira man aspectos importantes sobre a seguridade no mundo da competición. E ata Allarín se trasladou a FGA nas aulas para visitar o Colexio de Educación Infantil e Primaria Padre Feijóo. Preto de 50 alumnos seguiron moi atentamente a charla na que participou o piloto Roberto Piñeiro. Os alumnos non perderon detalle dunha actividade na que se fomenta a cultura da competición entre os máis pequenos. Así, o repaso ás noticias que nos deixou o mundo da competición, despedímonos e facémolo coas imaxes dos protagonistas deste Rally de Pontevedra, quinta proba do Campeonato Xunta de Galicia de Rallys. A seguinte parada será xa no Rally Comarca do Carballiño. Ata entón!